Bueno, pois o que imos a facer, vale? Vai ser eh, facer unha animación con GIMP. Entón, o primeiro que vamos a facer en GIMP é eh, archivo, abrir a nosa imaxen que descargamos de internet. Eh, bueno, ahora aquí temos pois a ferramenta de transformación que é a que, que vamos a deformar esta imaxe que temos aquí. Entón, aquí temos, podemos facer máis grande ou máis pequeno pois, o instrumento para poder deformar. E, bueno, a dureza, a forza, todo entón, isto se pode variar e tamén podemos mover píxeles, agrandar área, escoger área, rotar, En sentido de horario, borrar a deformación, suavizar a deformación, todo esto o podemos hacer. Bueno, podemos ver, por ejemplo, mover píxeles o hacer deformar o hacer que estos se muevan para aquí. Vamos a darle para encollar área, así. Bueno, pues ahora lo que vamos a hacer es eh, crear una animación. Aquí temos a, a cantidad de frames. Vamos crear unha animación. Hai 14. A esta. Bueno, pois para ver a nosa animación, vamos a filtros. E damos animación, reproducción. Bueno, pois agora o que vamos a facer? Un poquinho máis. Ahí. Que parezca una galaxia. Muy ben Pues ahora lo que vamos a hacer es exportar. Entonces exportamos como. Tenemos que exportar en como, bueno, pues como. Vamos a darle aquí. Y teníamos que buscar, esta en GIF, pero bueno, si no estuviera, tenemos que buscar o formato GIF. Entón, poñemos un nome, vale? damos a exportar, e aquí, se non estuvera señalado como animación, poñemos como animación. Vamos a poñer, para que vaya un poquinho máis lento, en lugar de 100, 200 mil segundos, exportamos.